Sobre as 10:30, Isaac Díaz Pardo entraba en el Museo do Pobo Galego para recibir un homenaje. Irrepetible era la palabra que más figuraba en el libro de condolencias, porque transmitía consenso y cariño, el mismo que emocionados manifestaban sus amigos y sus trabajadores. Un pequeño hombre, pero grande, inmenso. Lo siento. Eu teño o gusto de poder traballar ao seu lado 38 anos e non teño palabras pa definir a gran persona que é Díaz Pardo. Un loitador. Cariño que transmitía Martiño Noriega como su médico personal. Eu non era médico de Isaac, eu era o notario das cousas que Isaac facía. Estuvo el mundo de la cultura con innumerables testimonios de afecto. Era un personaxe irrepetible e é moi difícil entender a cultura galega sin Isaac Díaz Pardo. Nunca deixou a acción e iso é o grande legado. Eu digo tamén, só tentar imitalo é creativo. Por allí pasaron políticos de todas las instituciones y de todos los partidos. Esta vez Isaac Díaz Pardo les puso de acuerdo. Me siento orgulloso de compartir patria con Isaac Díaz Pardo. Me sinto orgulloso de ser galego e de ter un galego como Isaac. Su compromiso era con las cosas justas y él consiguió ser un hombre bueno y un hombre justo. Pasaron decenas de personas a las que la familia agradeció el respeto. Que Isaac, ese personaxe que nunca morre ni morrerá, quedará por recordo dos galegos por esa labor que fixo. La labor de un conservador libertario.